Ana é autónoma. 3 días a semana atravesa a AP9 desde Vigo a Santiago. Máis de 30 euros ida e volta. Uns 100 euros a semana e 400 ao mes. Unha sangría. Ana non entende por que Galiza ten que pagar as peaxes máis caras de todo o Estado español. Ana pode conformarse ou non. O domingo 28 vota BNG. É o momento.